O marisqueo en Aguiño redúcese a mínimos. A falta de recurso provoca que os profesionais non poidan recollelos, aínda que a actividade se mantén na lonxa local con outras especies como o ourizo e o percebe. As zonas que temos da meixa están todas pechadas. Esta é a realidade a que se enfrontan os mariscadores de Aguiño dende hai varias semanas. O marisqueo non está a pasar polo seu mellor momento non só nas concesións da confraría, senón na meirande parte da ría de Arousa. Marisqueo xa estamos sabedores todos do que hai, non solamente nós, sino a nivel, xa solamente non todo Galicia, senón solamente toda a ría, para poder subsistir por medio de outras artes e alternancias bueno, vamos tirando. Agora mesmo na lonxa local estánse a comercializar outras especies que están a manter a actividade entre os profesionais de Aguiño. Temos que ir tirando un poquinho dos recursos que temos pouco a pouco e sempre que cos ollos abertos mirando que o recurso que se manteña e non castigar demasiado un para despois querer ter o outro. A confraría estudará máis en detemento o futuro das súas concesións marisqueiras para ver como actuar para recuperar a produción da ameixa. Nós temos, a agrupación ten previsto darlle unha volta máis adiante cara ao verán e abrir incluso que a zona de todos os anos, abrirase seguramente Sálvora, a zona de Sálvora, aínda que antes verase a ver que ten e como vai o recurso tamén, porque Sálvora tamén levamos unhos anos de moita escasez de produto, tamén moi mala, cada vez a peor, bueno, despois o que é a playa en sí, as autorizacións da playa serán cara a outubro, xa como a todos os anos. Apunta que polo de agora seguirá pechado o marisqueo. Santa María afirma que é preciso coñecer que está a pasar cos ameixas para poder actuar para solucionar este problema. Non sabemos exactamente a decisión que tomaremos, teremos que mirar o que hai en Sálvora este ano, se hai algunha rosa ou temos algo máis que o ano pasado, pero bueno, basaremos ben o que temos porque xa digo que levamos anos en Sálvora que a nivel produción, sobre todo da meixa, que non temos. Entonces hai que buscar unha solución, xa sei que tampouco a solución a mellor non é parar, que tamén hai que mirar a ver o porqué, pero bueno, nesto se está ocupando outra xente por medio das administracións e por medio dos colectivos de universidades e a ver como lle damos un impulso a isto do marisqueo aquí na ría, que a verdade é que é preocupante.